marchar, veña. Ustedes xa poden marchar, xa poden marchar. Xa poden marchar, xa poden marchar. Ai, Dios mío. Ai, Dios mío, que me tenemos que encerrar. Que me iba a decir. Como venía que era. Mira, mira como... Adeus o cocido, hasta ano que ven. É os chorizos que? É o lacón. No, É o cocido. Pode ser pola É a semana. costela. Pode ser pola semana. E agora que? É hora que vamos fazer. Pero non se patacas. É hora que fazer sopas, patacas, nada de sustancia. Que? Ora vai ser unha vida tristísima. Tranquilo, cañotas, tranquilo. Eu creo que Has de comer garbanzos como a única maneira Se non enterramos, de facer isto ben é seguir cociñando. Parece. vou empezar. Vou empezar a cociñar. A ver que nos trae Marité do Castro de Beiro, Ourense. Son Marité, veño de Castro de Beiro, de Ourense. É o día do enterro da sardiña. Entón, quería lle pedir aos cociñeiros vir a ver se nos podían facer unha receta de algo con unha sardiña con empanada, unha coca, bueno, algo así. Ai, a mí a sardiña gusta de todas formas. Con lata, patiñada, brasa, con pan, ou con patata cocida tamén. Saludo a todos os meus veciños e a toda a miña familia. Y yo con mi sardinita bailo la noche enterita. Bueno, xa está. Vamos, Lucía. Choramos un pouquiño, pero xa está, porque xa volve a alegría ou a voltas co prato, porque se non podemos cociñar unha cousa, rapaces, cociñamos outra. É así. Claro. Non temos problema Podemos ningún. cociñar esta. Non se lle pode botar carne, non lle botamos, que problema hai? Botamos queixo. Aí está. Vale, bueno, pois veña, imos cociñar e sí, hoxe imos ter sardiñas, porque é o día do enterro da sardiña, así que para despedir, iniciar a Cuaresma, non é despedir o entroido da época de excesos, vamos facer unha receita moi curiosa, dúas receitas moi curiosas. Lucía. Eu vou facer con sardiña afumada, que é unha cousa maravillosa, a sardiña afumada, e úsase pouco aínda, pero xa está en todos os supermercados. E vou facer unha especie de bocadillo. Porque, mira, leva pan. Para. Acaba de... Ten un problema co tul. Vamos a ver, último día do entroido, xa primeiro de Cuaresma, e verme ti aquí dicir que vas facer un bocadillo. Bueno, pois Xa, va. estou dicindo á xente da casa que vamos notar de menos o cocido, a costela, a tenreira, todo iso, e ti dirme o bocadillo. De lechuga con sardiña afumada. Ya está, xa non é un bocadillo. E ainda che dixo máis, vai levar a lechuga por fora e o pan por dentro. Como? Como? Que é un A bocadillo lechuga revés. por fora e do revés. E o pan por dentro. Ahora xa non hai, para isto non hai consuelo. Isto xa... Xulio Mato, a ver. Vouche consolar eu. Porque eu vou facer unha coca de aceite tan rica con sardiñas en lata. En ese aceite, non chores, deixame acabar. Mira, nese aceite vou incorporar o aceite das sardiñas en lata. Despois vou facer unha escalivada. E despois vou facer un salteadiño con tomatiños e alfábega. E despois vou botar, para que se che pase o disgusto, un poquinho de queixo. No, Xulio, pero isto sí que me gusta, Xulio. Ah, bueno, menos mal. Isto sí que me gusta. Menos mal. Vou ir contigo hoxe. Pois vamos. No, digo que vou ir contigo, quero que ganes ti. Non creo. Home, lá fai un bocadillo de lechuga. Nada, é un teatreo. Sí, dáseme ben, gústame. Bueno, veña, señoras, señores, cociñamos no voltas co prato a ver que material nos traen os cociñeiros. Marchamos con Xulio, Plañideira, sardiñas, Mato. Veña, imos para lá. Vamos, ti queda aquí, Lucía? Podedes sacar iso, vos, Eu sigo despois. Sí, que eu quede co gorro porque me queda espectacular, que parezco un mago, máis que alguén que vai a un enterro. A ver, Xulio, Aí, estou. queres empezar a cociñar? Sí, chef. Ai, como estás, Que ben te ves. Vou quitar o chal tamén para non liala, se queda ben. No, quito. Van. Os flecos... Este, en vez de empezar a cociñar, se ve. Os flecos van ao pan. Bueno, mira, super doado. Ahora, non hai cancha regla ese pelo, Cantro. Ai, agora estás. Vamos a facer unha masa que é super fácil, que non precisa casi repouso, con 4 ingredientes só, vale? Mira. Vale. Mira, 100 mililitros de cervexa. Boa. 100 mililitros de cervexa. O sea, un tercio dunha lata de cervexa. Empezamos ben. Empezamos ben. Chea, marchou un entroido, pero veu a cervexa. Eso é. Mira, vamos a botar o aceite dunha lata de sardiñas que veñen sendo aproximadamente uns 15 gramos, vale? Con parte do juguiño que trae tamén, Eu sabes que me encantan as sardiñas en lata. Buah, é a min. É unha cousa...
A mí encántame tamén. Bocata de sardiñas en lata, Mira, un poquinho de sal. 2 pouquiños de sal. Ai. E agora aquí teño 85 gramos de aceite. Está seguro? Sí, porque son a mesma cantidad de aceite que de cervexa. Pero como lle botamos 100 e dixen que a lata traía 15, a diferencia son... 15 más 85... 100. Aí están. Como estás, Leva moito aceite porque é unha coca de aceite, vale? Por eso se chama coca de aceite. Que pasa? Que esta vais a ver a sardiña porque xa lle botamos aí o... Leva o aceitiño da sardiña. Eso é. Entón agora botamos todo de golpe. 300 gramos de fariña. Canto? 300. 300 gramos de fariña. Vale, 100 mililitros de aceite en lata, 100 mililitros de cervexa e un pouquiño e outro pouquiño de sal. 2 pouquiños. Unha culler de sal. Unha culler de sal. A xente da casa que nos chame 664-483-419. Ese é o teléfono da Voltas co Prato. Está desenterrando a sardiña? Enterrades outras cousas, porque en Galicia enterranse moitas cousas hoxe, non só a sardiña. Mecos, non? Sí, hai un montón de historias. Despois contaremos. Bueno, estades enterrando calquera cousa para dicir que o entroido marchou. E que ven a época de Cuaresma chamade a Voltas co Prato 664-483-419. E recordade que repartimos cartiños 50 euros dunha vez e 50 doutra na televisión das sardiñas. Enterradas, procesionadas. Eso, procesionadas. Nós procesionamos, enterramos. Mira, no tempo dese pequeno speech teu... Mire, xo fixetes. Mira. Vale. En rigoroso directo. En rigoroso directo. Moi doada, vale? E aparte, moi boa de traballar, porque... Non mancha máis como ten aceite, non, marcha máis de aceite, pero... Sí, pero bueno, non che deixa pejotes. Entón agora vou a dividir en 3 partes e vou empezar a estirar. Pois vamos a deixar a don Xulio Mato, animámonos un pouco porque enterramos a sardiña, pero seguimos de festa no Voltas co Prato, imos con Lucía Vázquez. Ai, Dios mío, Lucía, que vas facer un bocadillo? Non veñas a chorar, que non veñas a chorar, que ainda non o biches. A ver. Escoita. Podía pasar o de que fajas un bocadillo. Podía pasar. Ahora, que fagas un bocadillo no que o pan é lechuga. Pero tamén leva... Vamos a ver como vai. Lucía, mira. Que río último río mellor. Neste país hai moita xente que traballa na construción. Sí. Vale? Hai moita xente que traballa na construción. Hai moita xente que anda no pelador. E ti crees que esa xente, no descanso do seu bocata, vai tomar un bocadillo de lechuga? Pois isto está poñéndose de moda, pero está bueno. Pois que non traballa na construción. Pois que non traballa na construción. Claro, está arrasando. Pois que traballa na construción os domingos. Sí, comentando. Aí está. Mentira. Dille ti a un vello ou un vella de Galicia, un vello ou unha vella, que vai a comentar unhas obras públicas, se pode ser, unhas obras públicas con bocadillo de lechuga. A ver. Bueno, ti, mira, primeiro mira, despois probas. E xa despois, se queres, xa me enterro coa sardiña. 40 anos cotizados á Seguridade Social, traballando, levantando o país para que veña unha cociñeira da Televisión de Galicia. Miserable taberneira autónoma. Elle diga a vostede, que está na casa, que toma un bocadillo comentando as obras que sexa de leituga. Home, eu non sei, eu vexo e fisuras ao plan. Mira, para empezar estou facendo unha crema de queixo do cebreiro, que isto che gusta. Isto está ben. Isto gustache. Pero é lechuga. Moito queixo do cebreiro, un pouquiño de nata e un pouquiño de mel. Demasiado queixo para o resto. E agora, temos os tomates, vamos a escaldalos un pouquiño e pelalos. Bueno, vamos chamar a convidada, a ver que lle parece. Que pase, por favor, Marité de Castro de Beiro en Ourense. Un aplauso para ela. Por aquí, Marité, por aquí. Hola, Marité. Hola. Que tal? Benvida, arrímate aquí adiante con nós. Gracias. Marité que ven de Castro de Beiro, non? En Ourense. Sí. Bueno, vos enterrades a sardiña ou que Sí, en Ourense enterran a sardiña. Ah, sí, bueno, Ourense é un entroido facedes de todo. Ali... Hai algo que non se fa. Como entroido de Ourense non sei se habrá outro. Bueno, aquí xa estamos, ves? Viva o localismo gallego. Sí, pero sabes que... Sabes que ali faise moito. Non, o entroido voso, moi bo, pero o queixo de Arzúa. Bueno, tamén non iba a ser todo dali. Claro, cada un ten o seu... Bueno, o queixo da Amalia sei que está moi bo, O queixo da Amalia, pero non está moi bo. Esa é moi coñecida, moi coñecida. Bueno, Marité, que... Bueno, vamos facer algo con sardiña, evidentemente, porque é o día do enterro da sardiña, pero Lucía... Lucía vai facer algo moi raro, Marité. Sí. Que vai ser un bocadillo que en vez de pan, o pan sexe leituga. Bueno, máis sano. Más sano, sí. Más sano, sí. Sí. É unha idea diferente, pero no fondo leva os mesmos ingredientes que un bocadillo. A mí gustoume que intentaches escaldar o tomate, pero non che saí. Sí, porque vai tardar un pouco, ese sí que vai salir, pero sí vou adiantando.
Bueno, Marita, non sei que che parece a idea. De momento, Bueno, conta era- un pouco, porque a verdade Mira, non sabe moito como vai. Eu teño sardiña fumada, que xa está aí lista. Queixo do cebreiro, que fixemos unha cremiña. Esta cremiña que lle pusemos un pouquiño de nata e un pouquiño de mel. Que inda que parece que non, vai moi ben coa A min sardiña, gústame, porque coa fumado un pouquiño de doce vai super ben. Está genial, E agora, imos pelar estes tomates, imos sacar o corazón do tomate ou imos reservar para decorar o final. E coa carne, imola picar finiña e imos lle dar un pouquiño de calor, un salteado. E despois, por outra parte, imos facer os picatós. É que eu, fíxete ti, que eu estou vendo a meu tío Suso, que prácticamente levantou ele a súa casa. Estou no vendo nos seus descansos. Sí, no, eu estou... Meu tío, si queres chama, que levantou a súa casa en Madrid, ademais. Si queres chama, meu tío, e podes dicir como nos descansos tomamos un bocadillo que levaba sardiña mel, fumada. sardiña fumada e leituga. Claro. Dalle risa. Dalle risa. Aprobado polo Colexio de Médicos. Sí, claro, sí, polo Colexio de Médicos, Mira como sí. cheira Moi fumadinho. ben. Este vai estar riquísimo. Ai, o lirule moi ben, eso é certo. Mira, ves, ese está escaldándose. Sí. Ai, que ben o lirule moi ben. Gusta che sardiña fumada? Queres un lila? Sí, a mí. Dalle aí a Marité o lila, mira. Ule ben, Vale ben, vale ben. Ule ben. Vale, moi rica. Ule ben, a sardiña justache, non? Sí, sí, Entendemos. sí, sí. Xa verás como vai Sí, quedar de de todas bonito. maneiras. Vale, moi ben. Que, por certo, hai unha cousa que non dixen, é que mañán a nosa querida Merche Rodal vai estar no Corte Inglés, na librería do Corte Inglés de Vigo, así que se podedes, ide. Por qué? Porque as cinco primeiros, persoas que cheguen de primeiras, poden levar un libro gratis do A Volta co Prato. Sí, como? É moi fácil, tedes que ir disfrazados de cociñeiro ou cociñeira do A Volta co Prato. Con ir só co gorro chega, Xa non fai falta que vayades, canto máis currado vayades, mellor. Pero bueno, as cinco primeiras que cheguen, libro gratis do A Volta co Prato mañán no Corte Inglés de Vigo, con Merche Rodal, a deusa das tortas. Mira, Disfrazado. biches, este sí que escaldou. Ese escaldou. E agora, imos con Xulio Mato, veña, Marité, arrímate aí a Xulio. Hola, Xulio Marité. xa trae outra Hola. cousa. Home, eu xa traio Xulio, algo... a ver. Moi Armanda, mira. Xulio eu traio enterra a algo- sardiña. Ese che gusta máis, este, Como hai non? que enterrar a sardiña, Marité? Mira, eu vouche facer unha coca de aceite, utilizando parte do aceite da sardiña. Moi ben. Teñas aquí agachadas, porque estive quitando a espiña, como son grandochas, estas non é moi agradable para a espiña. Se fueran pequeniñas, iban con todo. E agora o que fago é pinchala, ben ves que non repousou nada a masa, Meu tío Suso, eso sí que o comería, ves? Home, e tío Suso collía dúas unha encima da outra. Correcto, sí. No Bueno, descanso agora ali, teño. despois de tirar un tabique. E agora teño o forno a 200 graus e deberíamos la ter ali media hora. Vou necesitar un poquinho de maxia, vale? Precisas ir agora ao forno? Vamos ahora, así Marité, podo abre seguir. aí o forno, fai Abre o favor, forno. veña. Está Imos quente, ao forno. cuidado que está quente. Debería estar media hora, non vai estar media hora, porque Media hora temos media hora a de programa. 180 graus, 190. Moi pues, ben, vale? facemos un pouco de maxia televisiva e Eso. agora sí, Marité, tencho que preguntar. Vale. Vendo mira. as dúas receitas, arrímate aquí, por Ainda favor, non- vendo ainda non as lle dúas expliquei- receitas. ainda non lle expliquei a miña. Podo? Para ser iguales. Os Mira, dous. estamos enterrando a sardiña, pero ainda te podo enterrar a ti. Bueno, en conocimiento, no. Veño, Bueno, pues sí, mira. contalle, veño. Conteche, mira, teño aquí as sardiñas, as cocas no forno e agora vou facer unha escalivada, vou pelar esta berenxena, estes elementos que asei, e vamos facer unha ensaladiña para colocar encima, Ole. despois irá un salteadiño de tomates e por último a sardiña. Última A sardiña colocadiña por aí. Que che parece? Agora moi, podo. moi boa pinta. Por Agora favor, podo. por favor, Ten moi chef. boa pinta. Marité, temos dúas receitas, unha coca de aceite, un bocadillo de leituga, así que tens que escoller cal dos dous levarías ti para Castro de Beiro en Ourense. Así sin probar, Sin probar, creo que este. Sin probar, como o meu tío, non? Sin probar, creo que este, Como pero contigo. ao mellor ao probalo, Bueno, a sardiña fumada está moi rica, Non te Non te vayas aventures. de humilde ahora. No, que está moi boa, Non, pero non vayas Eu non de sabía que se podía usar a fumada, eu pensei que era de lata. Bueno, Non por me el momento esperaba vamos a dar... esto, Marité, non esperaba esto. Que che deu unha puñalada no corazón. Unha puñalada no corazón. Bueno, é o que hai, a vida é así. Bueno, voulle pedir a Marité de momento que vaya á zona de sufridores, despois chamámoste, vale? vale. Un aplauso para Marité, Gracias. que ven de Castro de Beiro en Ourense. Señoras e señores, hoxe enterramos a sardiña e despedimos oficialmente o entroido, pero, ollo, este non é o único becho que enterramos en Galicia, xa o dicíamos antes. En Pollo enterran o galo Fodorico, que non o sabía. En Pontevedra o papagaio Rabachol e o meco en Santiago. E así podería seguir, pero o concepto xa está claro, máis ou menos, non? Parece ser que este histórico paso fúnebre representa a intención de enterralo en Troido e os seus excesos para deixar paso á Quaresma. Pero, por que unha sardiña? Pois son moitas as teorías, pero a máis extendida conta que no século XVIII mandaron a Madrid desde a costa unha carreta de sardiñas para pasar a Quaresma, pero a causa da longa viaxe pois chegaron todas podres e houbo que enterralas.
Este acto mesturouse cos restos que quedaban do entroido na capital e quedou unha cerimonia ben estrafalaria que chegou ata os nosos tempos. Chegan días de privación e abstinencias varias. Por iso hoxe todos son choros, pero tranquilos. Que en a voltas co prato imos vos dar 10 receitas para pasar a Coresma case tan ben como se fose un entroido. Así que, por favor, seguídenos, que non o dixen antes. Aí. Seguídenos. Porque me podo poñer a chorar e podo botar chorando hasta que remate o programa. E non queredes polo ben dos vosos oídos, non? Cala, Xulio. Sí. Vamos con Lucía. Mira, aí está. Aí está o meu amigo Kim Barreiros. O Kim Barreiros. O Kim. Que fan logo, Lucía? Picar un tomate, que ahora ímolo pasar un poquinho e ímolo saltear un poquinho. Vale. Pois eu teño unha pregunta. A ver, pregunta. Non para ti. Ah, vale. Para a xente da casa. Queres que a faga? Sí. Está pasando de min, así que vou facer. Veña. Señoras, señores que estades na casa por 50 euriños, que tipo de sardiña utiliza hoxe Lucía na súa receita? Afumada. Di sardiña... Sardiña afumada. Aí está, aí está. Sardiña afumada é a resposta que buscamos. 664-483419. Estabadela vendo aí, é 664-483419. Sardiña afumada, ese é o tipo de sardiña que utiliza Lucía Leitugas Vázquez no voltas co prato. Se non tes sardiña afumada, poderías utilizar a sardiña de Xulio en lata, por exemplo. Podería ser, sí. Vale. Se tes pan en vez de leituga, podes usarlo tamén. Vámoslo usar tamén. Tamén. É que, claro, atrás cuxo non me lavare. Atrás. Atrás. Ai. Mi má. Cuidado, Tomate sí, Moito verde. Ainda que o tomate é vermello, pero moito verde. Por aí, O verde é saúde. Sí. É tristeza tamén. É saúde e tristeza. Que hai máis fresco que unha leituga. Vale, poucas cousas, de verdade. Viches? Unha leituga, poucas cousas, sí. Ala. Un poquinho de sal. Un golpiño. Ole. E agora vou facer os picatostes, Vale. Pan, toma caliente. Porque o que vai levar dentro son picatostes. Sí. Ni siquiera é pan. Ni siquiera é pan. Bueno, e los picatostes con que se fan agora? Bueno, xa, pero... Con banana. Xa, pero... Tamén os hai. Con banana. Chámanse tostóns. Perdón, Disculpa. Con matica non te pos así. Tostón poño, verdad? Pois, xa que estou moi tostón, vou te deixar aquí cos teus picatostes para o bocadillo de leituga. E vamos con Xulio Mato. ¿Cómo? Que la vida es un carnaval, vivir cantando, que la vida es un carnaval. Vamos a ver. Xa non é. Vale, Ahora é unha cuaresma. Vale, Xulio. Bueno, mira, contoche. Conta. Todo o que fixen, mira. Todo o que fixetes. Está a berenxena e os pementos xa... Que tiña xa vale? asados, non? Xa están asados e xa Correcto. simplemente peleinos. E botei un poquinho de sal. Moi Ahora ben. vamos a botar unha diña. Vamos a aliñar como se fora unha ensalada, vale? Como se vale. fora a ensalada de Lucía. Un poquinho de vinagre, nada, só, e un chorretón de aceite. Moi ben. Vale? E agora simplemente mesturámoslo así e xa temos a segunda capa da coca lista, vale? Ole. Ahora, isto reservámoslo aí. Aquí podemos botar allo, podemos botar O que queires. cebola, o que queiramos. A mí gusta así, vale? Sin Porque así é moito máis universal, gusta máis a todo o mundo. Porque, claro, que o aliño típico é aceite, vinagre e sal. Claro. Entón, claro. No, pero me refiero nas verduras, podemos asar un allo, podemos asar unha cebola. Que? No, que me está gustando a túa explicación. Estou cómodo coas túas verbas no día de hoxe. Hoxe estás a tope ca miña receta, Sí. Inda que non creas. Home, que a ver. É que eu sei que as comparacións son odiosas, pero... O Sam está moi Sigo bo. aquí, Sí, síguese aquí... É un sándwich. Un sándwich. Síguese aquí, vamos, porque neste momento non hai outra persoa para poñer aí. Bueno. Pero, Pois... con esa receita... Hai que ter cuidado cas soberbias, Sí. Vale, veña. Bueno, Entón, mira, e agora aquí vamos botar... vas pasar os tomates cereixa, Os non? tomates, sí, que lle vamos a meter simplemente así un corte. Non fai falta cortalos de todo. Tan pronto se dora o allo, botamos os tomates cereixa para que
É un salteado só, non se teñe que cociñar de todo, eh? Simplemente pasarse un pouco pola o que pixola. facemos é atemperar un pouquiño toda a coca. Moi guai. Pero o que vamos facer é nese aceite con allo que temos aí, vamos Como ule botar xa o allo, boa. Vamos a botar xa algunha sardiña tamén. Pa que lle vayan dando... Claro, para desfacelas aí, e que lle dé un toquiño. Vamos a esperar a que dore para desmagralas. Entón, a idea supoño que é despois, na masa esa que fixeches, poñer por riba todo isto, non? Efectivamente. Ole. Eso é. A maxia que debe estar casi, eh? A maxia que ti crees, home, está tan lista a maxia que está aberto o forno. Claro, para que non se pase a maxia. Claro. Tiñas medo dela? Veña, vamos ao Tiña forno. medo ao forno. É que, mira ti que aberto estaba xa o forno. Está morniña, así Ole, está perfecta. É un tachán. Un tachán, Xulio Mato. Un tachán. A ver, a ti pouco máis che ten, ti metes os dedos inda que este fervendo, eso. No, non é igual. para tanto. Ahora sí, mira, o que quero que veixas é a textura Ole. que ten. Escoitas, como sona? Eu sí, pero na casa igual. Aí. Pero está súper ben, está Moi ben. crocantiña. O que vamos a facer é, despois que se ablande un poquinho que lle poñemos por riba, tras, ten que estar crocante, vale? Ostras! Como estás hoxe, Os tras, mira, ahora xa vamos a Ese probar. tamén é un bo bocata pos... Bueno, bocata non é que é unha coca, pero pos nenos po cole. Home, sí, cómodo para comer no patio. Lévalo non é. nun tupper. Ah, eso sí. Lévalo nun Eso tupper. sí. Esto é verdura, Claro. Con Pues un poquinho de sardiña. Sano e con sustancia. Claro, mira, ahora Marcho. vamos para aquí. Ole. Tomate. Ahora Veña, voy a picar unas herbas. vou repartir cartos con Lucía Vázquez. Ai, Lucía, vamos a la aracha, vale? Vamos a la racha. Veña. Ana, que tal? Boa tarde. Hola, boa tarde a todos. Como estás? Moi ben. E vos por aí? Ben, non? Nós aquí ben, pero claro, eu teño un problema moi grande. Oxe, Cal é logo? que teño aquí a unha cociñeira que está facendo un bocadillo con leituga en vez de con pan. Entón, Bueno, Ana... despois De que opinas? Dime. No, digo que eu non sei que opinas ti disto. Eso. Bueno, despois de tanta carne dos carnavales fai falta algo de comida lixeira. Pelo. O sea, ela está falando por ela, Xa. Non está falando Claro, por min, Pero como a él los carnavales foron para todo o mundo. Bueno, tamén é verdad, é verdad. Bueno, veña, Ana, por 50 euriños quero que me digas que tipo de sardiña utiliza hoxe Lucía na súa receita. Sardiña afumada. Moi ben, aí está, un aplauso, 50 euriños que marchan para Ana, para a Laracha. Moi ben, Gracias. Moi ben. Bueno, pois nada, mandamosche un bico enorme, xa sabes que podes vir cando queres, vale? Que estás convidada. Moi ben. Moitas Veña, grazas. un bico. Hasta loguiño. Chao, te lo guiño. Seguimos aquí con esta tristura. Ay, de verdad, Ay, Hoxe estou contigo a tope. ¿cómo aquí. estás, Osi? Ay, Dios mío. A por ela, a por ela. Claro, ahora sabes o que sinte Xulio. Claro. Esa non Que é eu a tamén teño primeira meu vez, corazón. No, xa. Pero bueno, ainda, a ver, É que pero Xulio é un santo, varón. un Home, santo, un santo. Eu Que sou dis unha tío? Home, o taberneira, santo todo o Jome mundo Blanco sabe que tío. somos perigosas, as Sí, sí. taberneiras. Sí. Co xente da taberna hai que ter un respeto reverencial. Mira, vamos a montar un, a ver se así Sí. se cambia a opinión. Vale, veña. Vamos Vai a montar un. A ver como é ese tamaño máxico. Vale, collemos o cojollito. Se é pequeno, Saca... se é pequeno. Eso. é un E pincho. agora, mira, imos poñer primeiro un pouquiño de crema de queixo. Velo? Aí vai. Sí, Xulio, ven verte tamén. Pouco traballou o albañil, eh? Ven, Ahora. isto me dicir eu. Que... Ahora, un pouquiño de Eso vai estar moi tomate. rico, de todas formas. Sí. Ahora, uns picatostes, O pan do revés. o pan do revés. E agora a sardiña. Sardiña que está máis. Sabe moi ben esa sardiña, eh? Xulio, non intentes justificar. É que sabe moi ben Xa esa sei que está moi sardiña. boa. Eu quero un pamín, vale? Farme un pamín. Que eu... Vas comer o teu melo de cañotas. Vale. E aquí o está. Bueno, vamos a dar un aplauso a Lucía, que sí que lle quedou ben, que lle quedou ben. Hai que dicilo, pero non vale para a xente que está facendo un novo edificio administrativo en San Caetano. Para iso non vale. Veña, vamos falar co público da Voltas co Prato e vamos falar con Marité de Ourense, veña, de Castro de Beiro. Vamos falar. Yo con mi sardinita. Ai, Marité, Dios. Oi, Ai, que te piso, que te en piso. que compromiso me meteste? Eu non te metí nin compromiso ningún. Eu non. Foi aí que esta Foi señora. ela, Sí, foi ela que dixo, vai ti. Foi ela, sí. E que tal o estás pasando? Moi ben, Ah, bueno. moi ben, moi ben. Home, tampouco, se me dice agora que o estás pasando mal, Home. deixes-nos quedar un pouco mal, tamén. De que pasara mal en chuva, dicía. Ai, no. No.
Ostras. eu O sea, eres desas persoas que... Eu quero quedar ben. Ah, vale, así me gusta, así me gusta. Mira, estamos vendo aí as dúas receitas, tanto como vai Xulio coa súa, Lucía, que xa ten rematada unha. Non sei se che cambiou un pouco a percepción mentre estiveches aquí vendo ou sigues pensando que o de Non, xa Xulio? che dixen que había que velos ao final. Si, pero tamén dixeches que che tiraba máis o de Xulio. Xa, porque si, a coca tiraba máis. Pero bueno, Eu non te quero condicionar. no, no, Non vou dicir nada. Simplemente che vou pedir que te levantes e que veñas comigo. Vale? vamos logo. Vamos a dar un aplauso a Marita que ven de Castro de Beiro en Ourense. Vamos con Xulio Manto, veña. Arrímate aí a Xulio. Bueno, pues aquí ando. Mira, Claro, é que o que ides ver agora é tamaño, contundencia, sabor, calorías. calorías Pa que? no. Bueno, calorías todo digo verdura. para traballar. Para traballar. Pouco. Esto Non pa engordar, pa Esto é para traballar. disfrutar, cañotas, é para Para disfrutar. traballar. Mira, Ves, atemperamos ves. un pouquiño con salteadiño de tomates. Como está iso, Esto vai merecer outro aplauso, en breve, Moi ben, Mira, e agora poñámoslle as sardiñiñas enteiras por Ole. aquí encima. E agora vou relar un pouco de queixo curao, como me gusta a min. Bueno, E a ti, espero que a... aí está, vamos a dar un aplauso a don Xulio Mato despois disto que acaba de facer, porque é verdad, espectacular, veña. Vamos con Lucía, Marita, por favor. Lucía, a ti xa te pedi un aplauso antes. Pedíchesmo? Sí, non sei se queres outro. O se non merece máis dun. Xo di ela, non dixen eu. Non dixen eu. Non o dixen eu. Veña, vamos a dar un aplauso ainda así a Lucía, anda. Vamos a dar outro aplauso a Lucía, por favor. Outro aplauso para ela. E chegou o momento de probar, así que Marité, cando queires podes ir para alá, por favor. Ponte por aí. Porque agora sí que. Agora chegou o teu momento de gloria, Eu xa teño que probarlo. Agora sí, vai probando ese xa. Ti vai probando este. E eu, mentras tanto, reparto cartiños, porque, señoras e señores, seguro que sabedes a resposta á pregunta máxica. Que sardiñas utiliza Xulio para a súa coca? En conserva. Ah, bueno, podías decir ti, vale. En conserva ou en lata, vale, calquera das dúas, non? En conserva ou en lata, relaxeslle queixo. Claro, xa dixen, xa moi dixen. ben. 664-483419, chamade ao voltas co prato, que sardiña utiliza Xulio Mato para a súa coca? En conserva de lata. En conserva... en conserva en lata. Imos a Pontevedra. Inma, que tal? Boa tarde. Boa tarde. Emma, perdón. Emma, vale. Por veña, Emma, Boa tarde. por 50 euriños, dime que sardiña utiliza Xulio para a súa coca. Sardiñas en conserva ou de lata? Moi ben, aí está, Emma, moi ben. 50 euriños que van para a capital de Lérez. Emma, un bico moi grande, xa sabes que podes vir cando queiras, vale? Este como coller. Moi ben, moitas gracias. Un bico. Chao. Hasta logo. Vale, chao. E aí está Marité xa probando o de Xulio Mato, así que Marité ten que decidir, imos alá. Marité, do Castro de Beiro, en Ourense. Veu enterrar a sardiña con nós, pero quen gaña o a voltas co prato o día de hoxe? Ai, Marité. O de Xulio Mato. Don Xulio Mato, aí está! Moi ben. Bueno, señoras e señores, nós marchamos, queden coa actualidade coa hora galega, pero tamén estamos aquí mañán, é pasado, é toda a época de Cuaresma, é todo o ano, cociñando, como sempre, no Voltas co Prato Televisión de Galicia. Chao! ¡Mua!